vamos a aprender a usar a app de Lego Widu Cando entramos, temos unha pantalla de benvida pola que podemos navegar e onde nos vai explicando un pouco o que ímos facer. Por un lado temos os recursos para o mestre, por outro os proxectos de aula e abaixo vedes que tedes unha barra de menú que pon os meus proxectos, onde se van a ir acumulando os proxectos que vayamos levando a cabo comenzaremos sempre por tu primer proxecto. Cando chegamos aí, nos aparece xa na pantalla este primeiro que é el caracol brillante. Si vedes, en todas as leccións nos di que imos facer e cal é o objetivo que busca esa actividade, pero si pechamos, Vedes que nos primeiros pasos nos aparecen oito actividades. Son actividades que vamos levar para aprender a eh, conectar os bricks de construcción e para aprender como funcionan os bloques de programación. Se subimos o menú, despois temos os proxectos guiados, onde seguimos tendo instruccións e programación, pero despois hai unha serie de preguntas para avanzar máis no proxecto e os proxectos abertos. Hasta aí máis ou menos sería o que veríamos este curso. Se si vos fixades na parte superior, temos un menú onde temos a casa que nos leva ao inicio, esta primeira pantalla que víamos ao principio de clase. Temos eh a pantalla onde estamos agora, que é ese libriño onde temos todas as actividades que podemos desenvolver. Temos unha biblioteca de modelos que nos pode servir para ver primeiro, por un lado, no lado esquerdo, como funciona o cambaleo, a conducción, unha manivela, como facemos que camiñe o robot, como facemos que vire, e ao lado unha serie de construccións onde temos ese modelo de movimento incorporado nalgo que creamos. Para poder facer fotos, cando baixe desa de app, tendes que habilitar a función cámara. Se vedades a premer e a facer fotos, vos fai fotos e vos las vai guardar na galería do equipo que estedes usando. Se en vez de fotos queredes usar vídeo, queredes facelo con vídeo, pois pues o mesmo. Vamos yo play, empeza a gravar e simplemente dando yo play podemos ver como o noso caracol fai o que temos programado. Lápiz. Este lápiz nos sirve para a parte de documentación do que falaremos máis adiante, pero é un espacio onde podemos ir recollendo a través de fotos, vídeo e texto todo o traballo que fomos facendo ao longo da construcción. Vamos ver como é un proxecto. Empezaríamos por o primeiro, por exemplo, o caracol. Como decíamos, temos unha introdución, Cando lle damos a ir, temos unha presentación coas minifiguras do proxecto que imos facer e nos aparece Comenza a Construir. Cando prememos en Comenza a Construir, temos un panel coas indicacións a seguir. Simplemente temos que darlle na frecha e nos vai marcando un a un os pasos que temos que seguir para construir o noso caracol. Unha vez que rematamos, nos pide que conectemos o noso hub o dispositivo. Xa nos aparece aí, este xa ten o nome cambiado, pero se si non simplemente premedes durante uns segundos, posibilidade de, de que cambiedes o nome do vosso hub. Unha vez que o tendes conectado, xa podedes empezar coa parte de programación. Se nos fixamos na parte superior, temos O que temos que conseguir, fai que o teu caracol emita un destello verde, crea un programa tal como se indica, e explica os outros como funciona o teu caracol. E aí temos un exemplo de programación. Simplemente temos que coller o bloque que está na parte inferior, e arrastralo ata colocalo no botón de inicio. Para comprobar que funciona, damos o play, e para parar, damos este botón vermelho que temos na parte de abaixo. Todos os proxectos funcionan igual. Cando acabamos o proxecto, nos pide que vayamos un paso máis alá, fai que faga outro tipo de destellos, e neste caso teríamos que darlle aquí o número 1, e se vedes, cada número está asociado cunha cor, e poderíamos cambiar de cores, e ademais nos di, fai que o teu programa faga outras cousas. Entón, poderíamos incorporar, por exemplo, sonido. Na parte da baixo, numérica, Se vedes, volvemos a ter multiocións para que o noso caracol faga Unha vez que rematamos, nos dá a noraboa e nos di cale a seguinte lección Todas as leccións funcionarían igual